Estamos na rúa residencial máis antiga de Estados Unidos, nunha cidade moi cinematográfica. Aquí rodáronse 12 monos, Filadelfia ou Rocky, nunha urbe que viu nacer a personaxes tan famosos como Benjamin Franklin ou o xogador de baloncesto Kobe Bryant. Chamanlle a cidade do amor fraternal, ou Philly. Hoxe Galegos no Mundo visita Filadelfia. Está proponiendo matrimonio. Ademais de ser un sitio turístico, tamén é un sitio moi emblemático da cidade, a xente ven e... Dixo así! Seguimos na rúa South Street e os queríamos mostrar este mural en un dos 200 que hai no barrio. Na cidade entera hai máis de 3.600. Eu estou moi interesada na política, formei parte da campaña do presidente Obama en las dos ocasiones. A primeira, cando foi elegido por a primeira vez, foi increíble. Pois este é a estatua de Benjamin Franklin, foi que introduciu a imprenta aos Estados Unidos e tamén o inventor do pararrayos. E finalmente, aquí temos a cela do preso máis coñecido de toda a cárcere, que era Al Capone. Como podes ver, é diferente ás outras celas, hai un poquinho máis de elegancia e comodidades e música, tiña unha radio, todo. Filadelfia é unha das cidades máis inmortalizadas na historia do cine. Imos coñecer algunhas das localizacións míticas con Elena Sotillo, unha coruñesa que chegou a Filadelfia a través dun anuncio de traballo nunha revista científica e que xa leva 11 anos facendo investigación nun hospital infantil. Que tal, Elena? Hola, benvidos a Filadelfia. Hola, hola. Son Elena, coruñesa, investigadora, e levo vivindo en Filadelfia 11 anos. Estamos no Museo de Arte de Filadelfia, que está aquí, é moi grande, é un dos máis grandes de Estados Unidos, inaugurouse en 1870, é un sitio moi famoso e moi visitado, non só pola colección que ten, que é fantástica, senón pola vista, e tamén porque este é un sitio onde a xente ven para sacarse fotos no mismiño punto onde Rocky, o famoso lexendario Rocky, terminaba os seus entrenos. E viña correndo por aquela avenida de alá, todas por onde están as bandeiras, subía estas escaleiras e ao chegar aquí arriba levantaba os brazos en señal de victoria. E moitísima xente, como podedes ver, ven aquí e sácase as fotos no punto exacto onde filmaron a película. Como facía? Pois viña a facer algo así. E toda a xente de Filadelfia detrás, non? E toda a xente de Filadelfia detrás. É un sitio onde todo o mundo ven e, ademais, aí abaixo, imos ir agora, hai unha estatua de Rocky coa señal de victoria. Elena, que pasa aquí? Está saliendo a casar. Está proponiendo matrimonio. Ademais de ser un sitio turístico, tamén é un sitio moi emblemático da cidade, a xente ven e... Dixo así! Parabéns! Congratulations! Congratulations! She said yes! A ti propuxeron así? A mí propuxeronme. Pero non hubo xeonllo na terra, non hubo. De onde é o teu marido? Non. Ele é argentino. Que bonito. Yeah. E aquí está a estatua de Rocky, da que os falaba antes. Ao principio, esta estatua estaba no sur da cidade, onde están todos os estadios, os campos deportivos, pero atraía tanta xente, tanto turismo, que decidiron traela aquí. E hubo moitísima polémica, porque a xente dicía, pero isto non é arte, por que atraen aquí se non é arte?
pero é un dos puntos que atrae máis turismo á cidade. E ti que te atrouxo desta cidade? A investigación, porque Filadelfia ten o primeiro hospital pediátrico de Estados Unidos. Ten un centro de investigación que é increíble. Que faz? Eu son bióloga molecular. A investigación que facemos, teño un par de proxectos que son completamente diferentes. Un deles consiste en tratamentos para nenos que tenen leucemias, linfomas, cáncer do sangue. E outro proxecto é para buscar marcadores xenéticos para intentar mellorar o pronóstico e o diagnóstico de pacientes que sufren neuroblastoma, que é outro tipo de tumor diferente. Agora estamos na parte de atrás do Museo de Arte, que é o principio do Fairmount Park, que é un dos parques urbanos máis grandes de Estados Unidos. Ten 17 hectáreas. En él está o zoolóxico, hai restaurantes, zonas de recreo, e ademais están os primeiros clubes de remo de Estados Unidos, que son esas casiñas que se ven ali ao fondo, e pola noite as iluminan. É moi bonito porque iluminan a silueta e reflexan o río. Este é o río Schuylkill, que é un dos ríos que rodea a cidade, outro é o río Delaware. E outra cousa que iluminan pola noite son os edificios da cidade. E según a temporada iluminan de diferentes cores, é moi bonito. Así que, bueno, disfrutade da vista e xa mañana continuamos coa visita. Bos días, Elena. Bos días, galegos. Que tal? Moi ben. Que faz? Aquí estamos. Pois estou almorzando. Estou nun típico diner americano que é un sitio onde podes comer na barra. Esta é a versión americana das torrixas, que chamase French Toast. Como veis, é moi grande, neste caso pedina con unhas fresiñas. Está moi rico. Esa taza? Que pon aí? Thank you. Esta dice Silver Lining Playbooks. É o título da película O lado bo das cousas. El lado bueno de las cosas. Porque rodaron aquí. En este diner, en esa mesiña que está aí, rodaron un par de esceniñas. Bueno, pues que aproveite, despois damos unha volta por aí. Moitas gracias. Welcome to Philadelphia! Xa rematamos o almorzo. Agora imos á cidade. Pois xa estamos na cidade, ese Hospital Pediátrico de Filadelfia, onde eu traballo. E como ves o traballo? Normalmente veño en tren. Aquí, bueno, xa sabedes que os americanos adoran os seus coches. A gasolina é moi barata, bueno, menos de $1 por litro. Vexo que tes un coche de cambio. Sí, sí. É o mellor sistema antirrobo, porque aquí ninguén sabe utilizar caixa de cambio, así que é un modo de asegurarte de que non cho roben tamén. E aquí xa chegamos ao Italian Market, que é o mercado máis bello e máis grande ao aire libre de Estados Unidos. Esta é unha das rúas do Italian Market por onde Rocky iba correndo, entrenando, dando os puñetazos, e toda a xente animaba. Veña Rocky, porque ele entrenaba aquí, nunha destas carnicerías, e a xente animaba e tiraballe fruta. Aquí estamos no Di Brunos, que é unha das tendas máis míticas de Filadelfia. Como vedes, ten algúns dos xamóns, pero non é o xamón serrano ibérico, é o prosciutto di Parma, que non é tan rico. Hai algún produto que non atopes aquí? Atopas de todo. A diferencia é a calidade. O marisco non atopas, non tes cigalas, hai cousiñas que non as tes. Bueno, xa que estamos por aquí, imos comprar un pouco de fruta. Hola. Hola. ¿Me daría un pan de ciruelas, por favor? Claro. Originariamente, o Italian Market estableceuse no límite da cidade que marcara William Penn.
é o lugar onde asentábanse os emigrantes italianos. Pero hoxe en día hai xente de todas partes, latinos, xente de China. Muchas gracias. Agora estamos en Broad Street, que é a estrada que recorre a cidade de norte a sur, en línea recta, son 18 kilómetros. En esta parte chamase a Avenida das Artes. En Filadelfia hai academia de música, de baile, de danza, hai moitísima tradición artística. A mí gustan moito os concertos, a Orquestra Filarmónica de Filadelfia ten un programa excelente, e ademais ten o sitio onde tocan, está aquí, chamase o Kimmel Center, é un lugar espectacular, con unha acústica maravillosa, e tamén o ballet gustame moito. Esta rúa chamase o Benjamin Franklin Parkway, que tamén salen moitísimas películas, están todas as banderas do mundo, e de aquí imos ir á estación de tren onde está o meu home. Aí adiante tedes a estación de tren, que é a que ten máis tráfico de pasaxeiros de Estados Unidos. Faise moi coñecida esta estación. Sí, salen moitísimas películas. Quizáis unha das máis coñecidas e único testigo na que o raparigo, o Amish, presencia o asesinato nun baño, e despois Harrison Ford o protexe, vai con el a vivir na súa casa. Os Amish son moi típicas desta rexión. Aquí está o meu home. Hola, Hola. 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 A ver, presento. Tomás, Mónica, Galegos no Mundo. Hola, Mónica. Hola, Galicia. Como vos coñecestes? Esquiando en las inxebles montañas de Pensilvania. Ai, pero falas galego. Eu falo galego, claro. Fui a Galicia. Terra hermosa, de veigas, queimadas, criaturas marinas. A la veña, máis tópico. Okay. Máis tópica. E que biches nunha galega? Es que algunhas persoas ten toda a suerte del mundo. Ok. Canto levades casados? 3 años y medio. 3 años e medio, xa 3 anos e medio. Pero coñecémonos dende hai 10 anos. Sí, 10 anos, que nos coñecemos. Aquí cerquiña hai unha zona de esquí, coñecémonos aí. Se sienten como 20, pero son 10. Sí. Bueno, pues foi un placer coñecervos. Moitas gracias. Un beso moi grande a toda a xente de Coruña. Y un beso muy grande a Galicia, a su gente, una tierra maravillosa. Chao. Chao. Adiós, chao. Filadelfia ten máis de 3.000 murais artísticos por toda a cidade. Nun deles está colaborando Diana Salgado, unha ferrolá que leva aquí 3 anos e que, ademais de traballar no bufete de abogados do seu home, pode dedicarlle tempo á súa afección, a arte na rúa. Diana! Hey, benvidos a Filadelfia! Chamo Diana, son de Ferrol, levo aquí 3 anos xa e soy intérprete e artista. Que é isto, Diana? Pois isto é o Magic Gardens, esta é unha das obras máis importantes de Isaiah Saga, legendario artista de Filadelfia. Bueno, este edificio atopou el nos anos 90, estaba abandonado. Decidiu empezar a decoralo con reciclados de lixo, como por exemplo podéis ver aí botellas, rodas de bicicleta, anacos de vidro, tellas. Logo, o boom inmobiliario, nos anos 2000, 2001, apareceu o dono deste edificio e quería vendelo, pero o Concello o comprou e converteuno en museo, que é o que é agora. Bueno, como podedes ver, o edificio en sí é unha obra de arte. Mirade, non é incrible. Que diría o dono cando entrou aquí, o dono do edificio? Bueno, o dono diría que toda está atrapallada, non? O dono que quería era vendelo e sacar cartos. Que que te dedicas? Eu, pois, estou traballando con meu marido nunha empresa de abogados e levole todo o tema da contabilidade e recursos humanos. De onde é o teu home? O home é americano, é máis do norte de Pensilvania, pero convencino para venir para aquí, cerca de Filadelfia,
porque a mí gústame moito esta cidade por todo o arte que ten. Eu facía arte tamén en Galicia. Que facías? Graffiti. Onde? Pois eu son de Vigo, bueno, son de Ferrol, pero vivín toda a miña vida basicamente en Vigo. Sobre todo aí en Vigo, cos meus amigos, coa Sax, co Diu. E logo, pois, cando me viñe pa aquí, tuve que reciclarme un pouco como artista, porque aquí o graffiti, pois, está penalizado pola lei. Ai, sí? Podes acabar na cárcere por elo. E por que está tan cheo de murais, entón? Está cheo de murais porque forma parte dun programa do Concello chamado Mural Arts. O graffiti empezou en Filadelfia nos anos 60. Entón, había moito graffiti, moito vandalismo na cidade, entonces o Concello decidiu redirixir toda esa creatividade dos artistas e ese vandalismo o convertiu en algo constructivo para a cidade. One game, one desire, one flame, one bonfire, let it burn higher. I never show signs of fatigue or turn tired, cause I'm the definition of tragedy turned triumph. Pois veñimos do museo, seguimos na rúa South Street e os queríamos mostrar este mural, é un dos 200 que hai no barrio. Na cidade entera hai máis de 3.600. Pois este mural é coñecido como Mural Dubois. Este Dubois foi no século XIX, foi encargado pola Universidade de Filadelfia para escribir o Filadelfia Negro, que era un estudio sociolóxico sobre este distrito de Seven Wharf. E é porque a particularidade que tiña era que é maioritariamente negro daquela. Tamén é un homenaxe aos bombeiros, se o veis por ali, os bombeiros da Engine 11, que están aquí. A Casa de Bombeiros que había aquí preto era a única que contrataba tamén afroamericanos. Entón, daquela, nos anos 50, era moi difícil ver a xente afroamericana e xente branca traballando xunta unida. Que casas máis coloridas. Sí, esta é a zona máis pintoresca de South Street. A South Street é como unha especie de zona de vinos, moito tendas pin-up, vintage. É unha das rúas máis famosas, pois por iso, porque atrae moitos turistas. E ti, por que te sentiches atraída por Filadelfia? Pois eu viñen aquí con unha beca de comercio exterior. Bueno, era solo por un ano, pero logo coñecino meu marido e xa quedeime aquí. O típico. Sí, o típico. E agora, pois, nada, estamos esperando unha nena. Ui, entón agora non marchas, non? Agora xa non podo marchar, claro. Vaiche nacer cidadán americano. Vas a ir. Eu espero conseguirle a doble nacionalidade, a ver. E el foi alá algunha vez? O teu marido? El foi para Galicia, le encanta. Encántalle. Sí? Galicia, le encanta os vinos, le encanta a zona de Churruca. En Vigo, non? En Vigo. E logo España, en general, le encanta. Está enamorado do país. Que fai esta xente? Pois estos son Boy Scouts. Eu o veo un pouco injusto, non? Porque os Boy Scouts, os nenos se poden ir de camping, aprenden técnicas de supervivencia, mentras as Girl Scouts o que hacen es vender galletitas a la salida das tendas. E para que están facendo cola? Para entrar no Jim Steaks, que é un sitio típico de aquí, por excelencia, donde venden unha comida tradicional de Filadelfia chamada Philly Cheese Stick Burger. Que onde imos ir nós? Sí. Pois imos ter que esperar un pouco. Pois sí, pois sí. Gallegos no Mundo, welcome to Philadelphia. Got my mind made up, gonna put on my new suit, gonna put on my wingtip, going down to my base spot. We're gonna jam, jam, jam all along. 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 And Pois este é o famoso Philly Cheese Stick Burger de Filadelfia. Ten queixo, carne e cebolla. Eu non debería de comelo porque ten moita grasa. Bueno, hoy voy a hacer unha excepción. Que tal comen aquí? Aquí se come con moita grasa, moito sándwich, moito comida de rúa. Para faceros unha idea, por exemplo, o meu marido pesa uns 100 kilos cando coñecín
Agora peso 70 porque cociño na casa. Aliméntalo ben. Claro, comida galega, comida mediterránea tamén. Bueno, pues dalle aí. Pues nada, ¿no? Galegos no mundo, bienvenidos a Jim Steaks, la casa del mejor cheesesteak de Filadelfia. Este mural está dedicado a The Roots, que es un grupo de rap de aquí, de Filadelfia. De feito, os vi a semana pasada porque sempre tocan o 4 de xullo, o Día da Independencia, antes dos fogos artificiais. Aquí tedes outro. Eu tamén estou metida no programa Mural Arts. Ai, sí? Se queres usamos algunhas fotos. Pois este mural é un mural que se fixo na comunidade afroamericana e africana que viven no norte de Filadelfia. Para que traballaran xuntos e hubiera maior entendemento entre eles, pois dixeronlle de facer este mural nesta escola. Diana, cando te veremos para lá? Pois en canto poda viaxar coa nena, xa vou para lá. Os avós queren vela? Home, agora teño a excusa perfecta, non? Os avós teñen que ver os nenos. Que veñan aquí eles. Bueno, pero é máis fácil para mí ir para ali, así que, bueno, ya me vedes por aí en canto poda. Un besazo para todos, moi fuerte, para a miña familia, meus amigos e todos os galegos e as galegas do mundo. Chao, Chao. sorte. Basilio chegou a Estados Unidos coa Armada Española. Despois traballou nos hostaleiros e na enerxía nuclear. Con el imos saber algo máis da masonería e a súa implantación no país a través da cidade de Filadelfia, onde se atopa un dos principais templos masónicos do mundo. Moi bons días, Basilio. Hola, Mónica, ¿cómo estás? Bienvenidos a Filadelfia. Son Basilio Veiga, son procedente de Villalba, cheguei aquí no ano 66, estou retirado e aquí estamos con vosotros. Pois estamos no centro de Filadelfia. Aquí a nosa dereita está o ayuntamiento, exactamente enfrente está o templo da Gran Logia Masónica. Eu pertenezco aí, fui un venerable maestro da masonería no anos 2000. Estou traballando outra vez para constituir a primeira logia hispana en Pensilvania. Bueno, eu viñen a Filadelfia, como te dixen, no 66, viñen ca Marina da Guerra Española. Viñemos a comprar un portaaviones que se chama Dédalo, que comprou España aos Estados Unidos. E despois a que te dedicaches aquí? Bueno, eu me dediquei máis ou menos empecé a traballar nos astilleros e despois, aos 2 anos, empecé a traballar na industria nuclear e tamén na rama de energía. Entón ese é o concello? É o concello, a casa consistorial ou ayuntamiento, como se chama en España. Había unha ordenanza hai 25 anos que ningún edificio en Filadelfia se podía construir máis alto que a estatua de William Penn. A estatua de William Penn está arriba do edificio. Está visto que non se cumpriu, Parece que non se cumpriu, que por mira todo alrededor. Ese é o templo, a Gran Logia de Pensilvania. É o templo máis prestigiado de todos os Estados Unidos. Os invito, vamos. Colega Mundo, welcome to the Masonic Temple. Basilio, é a primeira vez que entrevisto a un masón, así que explícame todo. De onde ven a masonería? Mira, a masonería ven dos albañiles ou canteiros operativos que traballaban en catedrales en diferentes partes do mundo. Esta insignia é a escuadra, é o compás, é a letra G. A letra G significaba geometría pos canteiros. Aquí arriba, debaixo desta escaleira, están as tres insignias que libertad, prudencia e justicia. É un dos nosos valores polos quales nos guiamos. Non importa que pobre ou que rico seas, os masones somos todos iguales. A onde levan estas escaleiras? Bueno, esta escaleira nos leva a un sitio aí onde hai masones famosos. Esta escaleira é unha peza desde arriba a baixo, sin ningún soporte. Aquí tedes a George Washington. El era masón e tamén foi o primer presidente dos Estados Unidos. Houve 23 masóns que foron presidentes. E aquí entramos a un templo que é onde se reúne a Gran Logia, os grandes oficiales.
Pois este é a estatua de Benjamin Franklin. Ele foi masón. Foi que introduciu a imprenta aos Estados Unidos e tamén o inventor de pararrayos. Mónica, estamos en Quakertown e vou a introducir, a presentar a José Luis e a Manuel Paz, que José Luis é de Orense e Manuel é de Villa García. Encantada. E que estás facendo? Estamos facendo un poquinho de polo e un poquinho de hamburguesas. Non hamburguesas. Sí, hamburguesas. Hamburguesas son, E verdad? as sardinas gallegas. Xa me olvidei de falar o gallego. Ainda falas ben abondo. Non, que va. Bueno, quero que ir a cambiarme, ok? Con esta roupa moi larga fai moito calor. Non é para estar aquí na aldea, non? Non é para estar aquí, non. Vaite cambiar e mentres quedo aquí Vamos a falando cambiar. con José Luis. Que botas de menos da comida de Alantón? Todo. Aquí usan moito preservativo nas comidas. Conservantes. A carne é daqui. Son as vacas que eu crío. Despois vamos a velas. Moi ben, pero entón será boa a carne. Esta carne, tú vas a ver, vas a probarla, vas a ver tú que de calidad de primera división. Tenemos sardiñas gallegas, son congeladas, pero... Pero ben mal en paparrilla, non? Son riquísimas, son ricas de verdad. Xa tú verás. Mira, ti traballaches con Basilio? Sí, tuvimos na Marina xuntos. E agora tengo unha pequeña compañía de montajes eléctricos, que é o que eu fago. Ademais desta granxa. Bueno, isto é como recreo. Isto non produce. Non chega de comer. Bueno, de comer dalle a volta a hamburguesa. Despois de comer damos unha volta por o campo. Bueno, xa me cambiei. Me sinto un pouco máis cómoda. Pero mira aquí. Pero manda carallo. A mazorca aquí comes a espiga, entón. Sí. Non vai para vacas. Bueno, cando eu cheguei a este país, eu creía que eso se comían, os animales comían eso. Pero me acordo, non sei se tú te acordas, un italiano que conocimos que se chamaba, non me acordo como se chamaba, que deixaba eso pelado. É riquísimo. Bueno, pois comemos entón, que vos aproveite. Vamos a comer. José Luis, todos estes cans son teus? Todos son. Estos son os perros que usamos para competir, para cazar e para exhibición. E que cazas por aquí? Aquí cazamos todo pluma. O faisán, a codorniz, a perdiz. Por onde cazas? Vamos por todos os estados. Donde haya competición, nosotros vamos. Os fines de semana, ese é o hobby noso. É o dos canciños, mira que bonitos pequeniños. José Luis, ti aparte da escopeta de caza, poderías ter outro tipo de armas? Pois sí, a Constitución se dá o dereito de ter unha arma de fogo na casa. Personalmente, yo non tengo posesión de arma, o único que teño é a escopeta. Non me gusta porque hai moitas circunstancias en que te podes ver en problemas solamente por ter a pistola. Así que para evitar os follóns non a teño. Para non ter a tentación de usala. Exactamente, tú dixestes. E tes cabalos ali? Teño. Jojo, come and back. Jojo. Falasles en inglés, claro. Jojo, come. Cantos tes? Eu teño 4, pero cuido 6 máis. Jojo, come on. Que bonitos. Que razas son? Jojo. Estos son Tennessee Walkers. De Tennessee? Son cabalos, Tennessee. Son cabalos para recreo, para montar, para ir de paseo. Son mansiños, entón? Son mansiños, sí. Vamos, Canela. Ven, ven acá. Ven, Caneliña, ven. Tes de nomes a estes? No, non quero estar moi encariñado con elas porque... Entendo, sí. Son de carne, son para producir carne.
Ela é Josefina, é a miña muller. Hola, Josefina. A muller máis guapa do mundo, Claro, así me gusta. ¿De dónde es? Soy de Nueva York, soy americana, pero mis padres son de Puerto Rico. ¿Y qué estás haciendo? Poniéndole aquí un líquido para que las moscas no los piquen y entonces pues montan un poquito más calmado, no brincan, no saltan tanto cuando las moscas los molestan. ¿Cuánto tiempo hay que montas a caballo? 30, 40 anos. Carai, Sí. Cando empecé a competir ca caza, para ver os perros correr a cazar, tens que a pé non ves nada. Tens que ir a caballo. Tens que ir a caballo para poder ver o perro, cazar. Sale cara a caza aquí. Bueno... Canto costa este caballo, por exemplo? Este caballo, cando era xoven, a 3 anos de edad, aí paguei casi $4,000 por ele. Hoxe, ofrecen-me 15, 20, aí non vendo. Tú vas a verlo caminar ahora. Pues venga. Es una maravilla, una maravilla. We were young, naive lovers out on the old highway, riding freight trains across the states. We were both bound to run in deserted, quiet nights to cleanse our hearts of small town minds. Basilio, ¿cuándo te veremos para lá? Pues seguramente en octubre, a comer ben, a pasarlo ben. Veña, pasalo ben aquí tamén. Pa Yo, sempre. Gallego! Gallego. Vale, suerte, buen viaje. A empresa de Carmen propúxolle un traslado por un ano e xa leva case 3 en Filadelfia. Con ela iremos de visita a unha prisión que permanece tal e como estaba cando pechou as súas celas en 1971, en a que estivo preso un dos mafiosos máis perseguidos da historia. Hola, Carmen. Hola, benvidos a Filadelfia. Son Carme, de Pazos de Borbén. Levo 2 anos e pico aquí en Filadelfia e traballo en importación e exportación. Estamos ao norte de Filadelfia, este é a Eastern State Penitentiary de Filadelfia, que era unha antigua cárcere, agora está usana para distintas cousas, a veces exposicións, etc. Eu creo que dentro podemos atopar moitas sorpresas máis. Imos ao cárcere. Imos a Chirona. Este é o punto central, onde podemos ver o deseño especial que ten, que é un plano radial, e o especial desta cárcere é que xusto desde aquí se pode ver cada unha das galerías, unha soa persoa pode controlar o que está pasando en todas partes. Non escape ninguén. Exacto. Esta cárcere ten unha cousa moi especial e moita xente non coñece. Bueno, sempre se fala moito da de Alcatraz, é máis coñecida desde logo, pero esta foi a primeira penitenciaría como tal en todo o mundo. Ata ese momento a idea dunha cárcere era todo o mundo xunto, non había diferencias de xénero nin de idade, e aquí pensas en aislalos. Agora úsase isto? Sí, úsase. Xa non existe como cárcere, pero aparte de que filmáronse películas aquí, como a de 12 monos, con Brad Pitt, George Clooney, e Transformer 2, me parece. Xa vimos como era a vida do vixiante ali, eu creo que vamos a sentir como se pode sentir alguén aquí dentro metido. Moi pequeniño, como vedes. Que tiña unha cama? Unha cama e un urinario xa. Bueno, ao principio, eles comían nas súas celas, aillados, pero despois moveronos aquí, fixeron estos comedores aquí, comían ata 400 persoas, bastante apretadiños. Agora estamos no punto máis alto da prisión, perfectamente desde aquí podedes ver a estructura que ten, con cada unha das galerías. Aquí detrás temos a cabina onde estaba o vigilante, podía perfectamente identificar, aí están os focos para en calquer momento atopar o que estivese fuxindo. As vistas de Filadelfia non poden ser mellores dende aquí, desde logo. E algún famoso que estivese aquí? Houve uns cantos que se fixeron famosos, pero máis famoso é Al Capone, pero imos abaixo a ver a cela especial que tiña. Como podedes ver, é diferente a
As outras celas hai un poquinho máis de elegancia e... Comodidades. Bueno, e comodidades. E música. E música, tiña unha radio e todo. Don't kiss and don't tell. You gonna get yourself in trouble. Your true love will leave you. You did wrong, that's why she said so long. Could you find another girlfriend? It seems you did last night. I mean the sweetest little songbird, the sweet soulful mammal. Estamos no Love Park de Filadelfia, mal chamado Love Park porque o nome real é JFK Plaza, en honor ao presidente asesinado. Chamase Love Park un pouco por este monumento, o amor, que é o significado que ten a cidade de Filadelfia, que é a cidade do amor fraternal, non? E por que estás ti aquí, nesta cidade do amor fraternal? Pois estou na cidade do amor fraternal por traballo, basicamente. Non por amor, vaya. Non. Esta vez non. A miña empresa está intentando entrar no mercado americano e, bueno, facía falta xente aquí, ofreceron isto e aquí estou. De que é a tua empresa? De que traballa? A miña empresa é de química, está situada en Porriño, pero é un dos clásicos de Vigo, artística de Vigo, chamase, leva moitos anos de historia na cidade. E aquí que faz exactamente? Eu encárgome das compras de materias primas, etc. E agora tamén axudando un pouquiño a exportación. E como é a xente? Como é o americano? Unha das cousas que me fixo gracia que me contaron cando comezamos a traballar con Estados Unidos era a comparativa entre a personalidade pexego e o melocotón e a personalidade do coco. Os galegos temos fama de ser como é un coco, e como somos máis duros por fora, máis unha vez que pasas esa barreira da confianza xa te gañas a unha persoa para todo o mundo. E aquí é ao revés. Parece que somos amigos, todo maravilloso, mas vai haber unha parte a que é moi difícil chegar, moi difícil chegar, non che van deixar. Galegos La Munda. Welcome to the city of brotherly love. Galegos no mundo. Welcome to Philadelphia. Esta ponte é o Ben Franklin Bridge, que conecta Filadelfia con New Jersey. Cruza o Delaware, que é este río que vedes por aquí, que é o río máis grande de toda a costa atlántica. Son casi máis de 600 kilómetros de río, pasando por distintos estados. Esta ponte a mí particularmente encántame. Esta é máis antiga que a de San Francisco. Aparte, esta ponte lévame a miña casa, porque eu vivo máis ou menos do outro lado do río agora. Ao principio aquí vivía en Filadelfia, pero entre que fai moito barullo e fai moita calor no verán, e que tamén ali é máis económico, a vivenda máis económica, pois agora estou a outra banda, pouco máis. Aproveitaches para viaxar polos Estados Unidos? Bueno, Nova York está pertiño de aquí, estamos a 2 horas, menos de 2 horas, pero pude cruzar a San Francisco, por iso falo da ponte, porque a vin hai pouco, Chicago, o Gran Cañón, As Vegas, Niagara Falls, no norte, bueno, un pouquiño. E como eu traballo con mercancías, pensei que era unha boa idea vir a tomar algo a un barco. Non está mal. Un barco antigo do ano 1904 surcou os 5 continentes xa, levando todo tipo de mercadorías polo mundo, e hasta foi confiscado en 2 guerras, e, bueno, agora é un restaurante. Parece unha cousa moi bonita aquí. Que luxo. Aquí, na proa do barco, con viño albariño. Albariño? Albariño, sí. Os viños galegos teñen moita aceptación aquí nos Estados Unidos. É unha cousa que non boto de menos. Boto de menos a comida, pero isto non. E aquí, na proa, o barco, aquí vemos a ponte de antes, e, bueno, unhas vistas do centro de Filadelfia. Pois que mellor con albariño para despedirse en Filadelfia. Pois sí, a verdade é que sí. Aquí quedamos.
con estas maravillosas vistas, brindando por Galicia, por todos os galegos no mundo, un bico moi forte para a familia, para a miña avó, sobre todo, meu pai, miña nai e miña irmán, membros en camiño, e todos os amigos e todos aqueles que me coñezades. Un bico moi forte desde Filadelfia. Chao! Ángeles leva case 30 anos en Estados Unidos e 5 en Filadelfia, exercendo de médico e participando activamente na campaña política con Obama. Imos coñecer con ela a parte histórica da cidade, unha das máis antigas de Norteamérica. Ángeles! Hola, benvidos galegos no mundo a Filadelfia. Son Ángeles, levo aquí 5 anos, son médico. Ángeles, que é esta cola? Esta xente está esperando para ver a campana da liberdade. Se dice que estaba ali colgada. A campana Hasacrack. Hasacrack? Ti que falas? Galego, inglés? Perdón por o meu galego. Estás perdonada. Ten que eu non un crack. eu non aprendi na escola, solo o que aprendi na casa. Non te preocupes. Pero a campana está rota. Sí, como unha fenda. Está como fendida. Tiveron que quitala e poñela aquí. É uno dos símbolos porque se din que cando os Estados Unidos escribiron a Carta de Independencia, a Constitución, chamaron o pobo de Filadelfia desde ali. Se chama Independence Hall. En que ano foi a independencia? 1776. E que tal a festa aquí o 4 de xullo? En Filadelfia, tremenda, tremenda. Isto é a cuna do país, en realidad. Moi patrióticos, con todas as bandeiras e todos os símbolos dos Estados Unidos. Por supuesto, é unha festa nacional, en non traballamos a maioría. Colegas no mundo, welcome to Philadelphia. Esta casa aquí é a casa do Gremio de Carpinteiros. Foi a casa onde se reuniu o primer Congreso dos Estados das colonias originales dos Estados Unidos. 13 colonias chamaron os representantes porque querían protestar por os impostos que o rei de Inglaterra poñía nas colonias. Eles pensaban que non era xusto porque tiñan que pagar impostos, pero non tiñan representantes no Parlamento. E ti como sabes tanto deste tema? Dous cousas. Unha é que tuve que estudialo para convertirme en ciudadana. Segunda é que eu estou moi interesada na política. Formei parte da campaña do presidente Obama en las dos ocasiones. A primeira, cando foi elegido por a primeira vez, foi increíble. E ti como médico participarías na proposta da reforma sanitaria, ao mellor? Sí, moito, moito. Eu fui unha das persoas que apoyaron a campaña desde o principio. Nosotros queríamos que se convirtiera nunha normativa parecida á Seguridade Social en España e non conseguimos que fora así porque continúa tendo moitos seguros privados, pero proporcionará cobertura sanitaria a millones de persoas que nos Estados Unidos non ten ningún seguro. Ladies and gentlemen, now we are getting started with our Bharat procession. ¿Qué es esto, Ángeles? Esto es una boda hindú. Sí, Filadelfia es una de las ciudades con más variedad cultural dos Estados Unidos. Moitas variedades étnicas. Italianos, irlandeses, ahora indios, de todo. Colegas no mundo, welcome to Philadelphia! Aquí no meu vecindario temos esta pequena rúa que é unha das rúas máis antiguas do país que continúa sendo habitada porque Filadelfia foi unha das cidades do país con máis primeiras cousas como, por exemplo, o pararraios, seguros de incendios das casas,
unas das primeiras universidades do país, das imprentas. E ti como chegaches aquí? Eu vin here co meu home. Il veu para facer investigación en biología molecular. Despois fun vivir en diferentes áreas do país, do Maryland, donde fixe a miña residencia en medicina interna, e despois eu fun a Alabama, un dos estados do sur. Por eso tes tanto acento xa americano, non? É que levo aquí casi 30 anos. Carai. Canta bandeira. Todo o mundo aquí está enamorado das bandeiras. Téñenas en cada casa, colexios, en cada ocasión. Pero imos ver a casa onde se coseu a primeira bandeira, por eso di a leyenda, a casa de Betsy Ross. Este é o taller de Betsy Ross. Ela era tapiceira, o seu home era soldado, morreu na guerra, un tío do soldado pediulle que cosera a bandeira para as milicias do tempo. Pediulle que se xuntara con Jorge Washington, diseñaron a bandeira. Ella tuvo a súa aportación dicindo que as estrelas debían ser 5 puntas. Pero a bandeira non a coseu aquí porque era moi peligroso coseu na planta de arriba. Ahora imos na miña casa, é parte do casco histórico despois de ver tantas outras. Pasade que os invito. Carai, que entrada máis orixinal. Sí, es que isto era antes a fábrica de aparatos científicos e estas eran as caldeiras. Pasade. Esta é a miña casa, esta é a miña habitación. Non é moito, pero gústame por las ventanas e os techos altos, porque isto era unha cosa industrial. Chamanlle como loft, así. Esa é a miña filla. Como se chama? Chámase Paula, vive en Nueva York. Iso dai parece Galicia, pero non sei. É Galicia, é Bayona. Que, onde vas cando vas a Galicia? Vamos moito. Cando eu era nena, pasábamos todos os veráns en Playa América. Isto é Bayona tamén, rúas de Bayona pintadas pola miña cuñada, ese pintou no miña filla. Familia de artistas? Eu non son artista, non. Bueno, ti tes un traballo ben respetable. Botaste moitas horas? Moitas horas, moitas horas. Empezo a ver pacientes ás 8 da mañán veño pa casa a 5:30. Carai, Sí, teño moitas chamadas. Eu chamo os pacientes todos os días con resultados, preguntas, chamamos recetas por teléfono. E aquel o presidente, non? Oh, este é mi chaval, Obama. Mira, esta é a invitación para a inauguración do presidente Obama. Unha invitación para a inauguración do primer término de presidencia. O invitáronme na Casa Blanca estas navidades. Estive ali, era con moitas persoas. Difícil de acceder. Moi difícil, sí. Bueno, tes unha casa preciosa, pero este edificio non ten a típica azotea americana en unas películas. Ten. Carai, vaya vista. Gústache? Claro. É como non a bandeira, non? Oh, por supuesto. Si podéis ver desde aquí, eso é o Concello. Do Concello pa lá é a parte moderna, do Concello pa aquí é a parte bella. O siguiente de aquí, ese que ten como un espello, é o edificio da televisión do cable, chamase o Comcast Building, é un dos edificios máis modernos de Filadelfia. E os cimientos, a fundación, é hidráulica, porque é moi alto e so provento. E vivir aquí é moi caro? Canto che custa a casa? Costoume $350,000 fai 5 anos. Foi cando a inmobiliaria baixou moito, pero moito. E aprovechei para comprar a casa, porque eu vivía en outra parte do estado de Pensilvania. Estou contenta aquí. Bueno, pois chegou a hora de despedida e non se me ocorre mellor sitio. Que sexas moi feliz aquí. Muchísimas gracias. E ata sempre, vale? Bicos. Galego no mundo, benvidos a Minnesota. A Minnesota? Galegos
indignados, la lucha continúa. ¡Bravo! Hola, galegos del mundo. Bienvenidos a Filadelfia. You guys have fun. So I'm a TV star now. I'm on TV! Galegos del mundo, viva Filadelfia. Tienes que prender velas cada sábado.